a sesión coa última das comparecencias de hoxe de don Manuel Martín García, portavoz da plataforma SOS Sanidade Pública, o cal de quero agradecer en nome de todos os grupos a súa participación nesta comisión. E nada, ten vostede a palabra durante un turno inicial de, como sabe, de 30 minutos, máis ou menos, e despois farán unha intervención cada un dos portavoces. Cando queira. Pois nada, boas tardes. Moitas grazas a todos os grupos da comisión por a invitación de poder presentar unha serie de propostas, un análise primeiro da situación e unha serie de propostas que, a noso entender, deberían servir para mellorar a situación da pandemia, non? Desde a plataforma manifestamos a nosa preocupación pola situación do sistema sanitario público en Galicia, que consideramos moi debilitado polos recortes de orzamentos, personal e equipamento e desmantelamento das áreas sanitarias, cousa que a plataforma vimos denunciando dende fai tempo, incluso con manifestacións públicas, non? O peche de centros e privatización de servicios. Toda esta situación está agravada pola, a noso entender, estrategia da Xunta de Galicia para afrontar a pandemia do COVID. En primer lugar, queremos deixar absolutamente claro que queremos comunicar o noso apoio ás medidas e restriccións da mobilidade, confinamento ou cualquier outro tipo que teñan decididas a Administración Sanitaria Galega, a Administración Sanitaria do Estado, porque creemos que xoga un papel moi importante en el control de la extensión comunitaria da pandemia. Sin embargo, consideramos que sustentar toda a estrategia en esta medida non permitirá o control da mesma, terá graves efectos colaterais para a saúde da poboación por la paralización parcial do sistema sanitario público en Galicia. Esta política, baseada esencialmente no asolamento e restricción da mobilidade e na parálise do sistema sanitario, non ten en conta outras medidas para controlar a epidemia. A Xunta confía todo ao confinamento, ao traballo dos rastrexadores, cuya formación e cantidade descoñecemos, e a realización de probas PCR con protocolos cambiantes en función da disponibilidade destas probas. Esta Administración non conta ou pecha un servicio de atención primaria coñecedores da situación familiar, personal e social da poboación, dos seus riscos e potencialidades, que é esencial para afrontar unha pandemia que ten moito que ver co comportamento social e os riscos medioambientais. Teóricamente contamos cun dos mellores sistemas sanitarios do mundo, que curiosamente se paraliza na peor crise de saúde nas últimas décadas. Durante a anterior crisis, o goberno galego recortou de maneira dramática os recursos do sistema público, estou falando en torno ao ano 2017-2018, o 18% de orzamento, máis de 1.000 camas, 500 e pico prazas de persoal médico, 1.120 de personal no sanitario, etc. Durante estes anos, o Sergas estivo á cabeza do Estado na reducción do persoal, que fixouse nun 30%. O desmantelamento das áreas sanitarias dificulta agora a necesaria coordinación do servicio de atención primaria co resto dos recursos do sistema sanitario, incluindo os servicios de saúde pública necesarios para combater a epidemia. A ausencia de instrumentos de participación social está impedindo a colaboración da poboación e as súas organizacións na loita contra a epidemia. Mantense o modelo medicalizado centrado na consulta médica, que impide a implicación social no control de unha epidemia que ten moito que ver con comportamento social e co cumprimento das recomendacións das autoridades sanitarias. La crisis de atención primaria, o actual modelo de medicina familiar e comunitaria, naceu na década dos anos 80 e supuso unha revolución na medicina xeral. Incorporou a especialización, o traballo en equipo multidisciplinar, unha concepción integral da saúde, incluindo a promoción, prevención, curación e rehabilitación, a historia clínica
En atención primaria e protocolos baseados na evidencia para adoitar decisións e o traballo coa comunidade. Aínda que non alcanzou todos os obxectivos previstos, mellorou de maneira espectacular a atención e a calidade global do sistema. Agora, despois de moitos anos, está en crise dada as novas necesidades e demandas da poboación. É necesario desmedicalizar as consultas potenciando a enfermería, incorporando novas categorías profesionais como psicología clínica, fisioterapia, logopedia, farmacoloxía clínica ou traballo social, responsabilizándoa da coordinación dos procesos asistenciales, coordinarse co sistema sociosanitario da dependencia e cos recursos municipais para actuar sobre os determinantes de saúde que ten que ver con o medio social, económico e ambiental, especialmente nesta epidemia. Ao principio da epidemia, a atención primaria dedicouse a atender e informar a poboación, rastrear os novos casos e realizar actividades burocráticas relacionadas coa mesma. Pero despois de algúns meses, como consecuencia dos recortes de recursos orzamentarios, humanos e de equipamento nos últimos 11 anos e das precarias condicións de boa parte do personal sanitario, os centros de saúde acabaron saturados pola epidemia, polo que a poboación ten agora graves dificultades para acceder aos centros de saúde. Nestes momentos, a atención primaria atópase desbordada polas chamadas telefónicas de persoas con problemas e enfermedades, dúbidas sobre posibles contagios ou información dos resultados das pruebas. Actividades burocráticas como baixas, informes ou a atención dos contactos de risco satura un centro con falta de persoal. As demandas dunha poboación angustiada pola pandemia e as listas de espera hospitalaria fan que non se raro consultas entre 60 e 70 persoas ao día. Agora, a Xunta de Galicia, aproveitando a epidemia do COVID, pretende cambiar o modelo para basearlo na teleasistencia con sustitución das consultas presenciais e reducir o acceso aos centros de saúde. Utilizar o personal administrativo para seleccionar a quen debe atenderse e cando, pero a falta de personal administrativo, de centralistas e de liñas telefónicas dos centros dificultan ou impiden a comunicación da poboación cos centros, que deben esperar días ou semanas para ser atendidas. Manter a hexemonía das consultas médicas priorizando as telefónicas ou telemáticas sobre a presencial para descongestionar os centros e manter os recursos de personal facultativo. Algunas organizacións corporativas que apoian esta medida propón que esta modalidade supoña o 80% da atención á demanda. Creo que aquí, según informaron as autoridades, o 23% da atención é presencial e o resto é telefónica. De todas maneiras, o problema que temos fundamentalmente é a falta de información, porque a Administración non proporciona información concreta sobre a situación en cada centro. Disminuir o aforo dos centros co argumento de evitar contacto de risco sen ampliar locais e crear de maneira necesario, por ello, crear de maneira urxente novos centros pese aos meses transcurridos, que obriga aos pacientes a facer cola fora dos mesmos o que supón un atentado á dignidade das persoas e á calidade percibida. Tamén a reducir o papel de atención primaria dentro do sistema externalizando actividades como a vigilancia epidemiolóxica, o rastrezo de contactos, a solicitud de probas diagnósticas ou a atención das persoas das residencias de maiores. Este novo modelo está en contradición co actual, baseado na salud familiar e comunitaria. Manter un modelo centrado na consulta médica que, ademais de masificada, non permite responder adecuada e racionalmente ás necesidades e demandas da población. Priorizar a consulta telefónica e telemática da na relación médico-paciente, que constitúe un dos alicerces esenciais da atención primaria, ao impedir o contacto persoal, o que supón un risco para os pacientes, especialmente para os que ten dificultades económicas e culturais para manexar as tecnoloxías. Estas consultas deben manter o actual papel complementario. Sustituir consulta presencial por telefónica ou telemática perpetuará os recortes de persoal, especialmente el persoal médico. Poñer barreras de acceso á atención primaria pública favorece a privatización e estimula a fuxida de persoas con maior capacidade económica aos seguros privados. Se estímase ao principio da pandemia do 20% da poboación que recurre sistemáticamente ao sector privado, onde a atención é presencial,
Curiosamente, é que non discrimina aos grupos con menor capacidade o que discrimina aos grupos con menor capacidade económica. Pechar ou reducir a actividade dos centros de saúde supón privar ao sistema do principal recurso para loitar contra as epidemias como a da COVID. Non parece razoable promover realización masiva de probas diagnósticas, confinar a poboación ou limitar a actividade productiva, mentras se paralizan ou desmontan os centros de saúde, que son claves para realizar vigilancia epidemiolóxica, identificación o seguimento de casos, a atención dos afectados, especialmente nas residencias de maiores, e para coordinar os recursos locais para afrontar os determinantes da pandemia. A falta de persoal e de unha política de información transparente do Sergas fai que os traballadores sufran injustamente as queixas e o malestar de unha poboación frustrada e preocupada polas dificultades de acceso á asistencia. A crise nos hospitales, a falta de camas recortada nos últimos anos pese a estar por debaixo das europeas e de persoal, determinou que nas primeiras etapas da pandemia os servicios e a UCIs estiveran presionadas, aínda que en Galicia non hubo afortunadamente unha situación de colapso. Co argumento de preverlo, os hospitais reduciron drásticamente a súa actividade, cancelando consultas, probas diagnósticas e intervención cirúrgica. Estimamos que en Galicia paralizáronse alrededor de 3.000 intervencións cirúrgicas, 600.000 consultas e 20.000 probas diagnósticas. Como consecuencia, as listas de espera creceron de maneira exponencial. O Sergas mantenas ocultas para evitar que a poboación coñeza a gravidade da situación. As persoas enfermas siguen descoñecendo as datas das súas citas, probas diagnósticas ou intervención cirúrgica. A repercusión desta situación para a morbilidade e mortalidade son imposibles de calcular por agora, pero en todo caso serán importantes e afectarán o dereito á atención da saúde da poboación. O incremento da mortalidade respecto a anos anteriores en Galicia é aínda difícil de coñecer pola ausencia de información do Sergas, pero estímase nun 40% debido a enfermedades non relacionadas co COVID. É dicir, que dese volumen de sobremortalidade, pois de acordo a distintos estudios e fontes, parece que o 40% a nivel do Estado se debe a enfermedades que non son COVID, sino mortalidade por cáncer, cancro, etcétera, etcétera. Despois de 7 meses, seguense pechando plantas enteiras e servicios claves como a traumatoloxía ou cirurxía, mentre os pacientes máis graves trasládanse a centros privados. Na crise nas residencias de maiores, o principal foco de contagio e mortalidade se concentra nestes centros que supón o 45% da mortalidade na pandemia e que siguen en más de empresas multinacionales e da Igrexa, cunha deficiencia de precariedade denunciada polo Consello de Contas de Galicia. A maioría foron cedidas pola Xunta a fondos de investimento e empresas multinacionais que buscan o beneficio económico por encima da seguridade. As persoas internadas nas mesmas perden o dereito á asistencia sanitaria pública, xa que carecen de acceso á atención primaria e ten serios problemas para acceder aos hospitales. Na primeira onda de epidemia houbo ordes de non trasladar a máis enfermos da residencia aos hospitais. Máis de 40% dos mortos pola COVID déronse en esta residencia. A ausencia de unha resposta contundente dos Sergas para acabar con esta situación determina que a mortalidade non pare nelas. Os últimos datos da semana pasada mostran a aparición de múltiples focos en residentes, con 282 traballadores infectados, 469 usuarios e 14 fallecidos. As persoas alosadas están en situación de alto risco como consecuencia do hacinamento, a falta de actividade ao aire libre, fundamental para a vitamina D, que ten moito que ver no tratamento da epidemia, as subseccións físicas e farmacolóxicas con sedantes ou medicamentos psicotrópicos, sobre todo nas de xestión privada, e que das máis elevadas dos países desenrolados, según información da Confederación Española de Organización de Maiores. España ten o 39% frente al 17% en Francia, 15% en Suecia, 8,5% en Islandia ou 2,2% en Dinamarca. Esta forma de actuar conleva a aparición de úlcera, depresión, debilidade muscular, caída, depresión, demencia ou infeccións. Esta maior vulnerabilidade xunto
a baixa tasa de cuidadores precarizados e mal formados o amontoamento dos residentes a falta de protocolo de actuación son o caldo de cultivo para a difusión da COVID nelas. Consideramos necesario e urxente adoptar tres grupos de medidas para actuar sobre los elementos claves para o control dos determinantes da pandemia e non só sobre as consecuencias como se está a facer agora. Primeiro, potenciar as actividades de atención primaria e acabar coa actual limitación de acceso aos centros de saúde. Consideramos urxente un incremento do orzamento da atención primaria que pase do 12% actual ao 25%, e recuperar os recortes de persoal dos últimos anos. Un nivel primario forte é o único capaz de controlar unha enfermidade de transmisión comunitaria como é a COVID, en alianza cos administraciones locais e a poboación. A atención primaria é imprescindible para desenrolar as medidas de promoción, prevención e de saúde comunitaria necesarias para proteger a poboación do contagio e atender aos afectados nos seus domicilios. Ademais de priorizar a actuación sobre as persoas maiores e persoas con enfermedades crónicas e degenerativas, a atención primaria debería ter en conta e priorizar aos grupos de menor nivel socioeconómico que son máis vulnerables porque presentan maiores tasas de patologías asociadas a unha mellor gravedade e mortalidade, como obesidade, diabetes, hipertensión e enfermedades cardiovasculares. Ten, ademais, unha maior exposición a factores de risco do contagio nos ámbitos familiares, tabaquismo, ou viviendas pequenas con interiores onde as persoas viven hacinadas e que empeoran os riscos nos illamentos domiciliarios. É tamén risco laboral, ten menos oportunidades para teletraballar, máis precariedade laboral, traballos pouco protegidos ou utilizan transporte público masificado. É urxente comenzar a cambiar o actual modelo aplicando as propostas do Consello Técnico de Atención Primaria de Galicia na que a plataforma participou con 16 comisións nas que participaron de forma desinteresada 208 persoas durante os últimos meses. É necesario e urxente un novo modelo de atención primaria que recolla a resolución deste Consello Técnico acordadas en decembro de 2019 e de outras aportacións para mellorar. Chamamos á Administración a manter reunións, encontros, plenarios para poñer en riba para facer factible estas propostas que elaboramos entre a Administración e organizacións sanitarias e de usuarios. Segundo, para combater os principais determinantes da epidemia é necesaria a colaboración e implicación dos concellos, traballadores sociais e organizacións comunitarias de cada zona. As administracións locais contan con recursos e capacidade para reducir a precariedade, a exclusión social, o sedentarismo, promover e facilitar o exercicio, aportar recursos para apoiar activamente aos centros de saúde, mellorar a contaminación, sanear o medio ambiente e locais e o loita contra as drogas. As organizacións locais poden colaborar activamente na aplicación das medidas de prevención que ten que ver co comportamento social para o que é necesario a participación en nos concellos de saúde. Terceiro, mellorar a situación das residencias maiores. Non só é necesario que o Goberno galego solvente as carencias puntuais das residencias para devolverlas posteriormente ao fondo de inversión, xa que consideramos que, polo contrario, ten que mudar por completo o sistema de dependencia como negocio para pasar a un sistema de xestión pública con respeto a la vida e dignidade das persoas maiores e exixir ás empresas privadas toda a responsabilidade polas consecuencias da súa nefasta xestión, con conseguinte incremento do sufrimento da mortalidade. Hai que cambiar o actual modelo de grandes residencias en núcleos urbanos por outro que dé prioridade ás axudas para que os maiores sigan en seus domicilios en residencias de tamaño pequeno con personal ben capacitado en número suficiente. Cuarto, estoy terminando, Sam, reabrir os servicios hospitalarios pechados e incrementar a súa actividade para afrontar as listas de espera acumuladas. En lugar de anular as citas para consultas, probas diagnósticas, intervención cirúrgica e derivar pacientes de determinadas patologías a hospitais privados, como si estes estuvieran inmunes ao COVID, é necesario reabrir quirófanos, incrementar a actividade dos hospitais públicos, mesmo por la tarde, para evitar a acumulación de pacientes e
crear circuitos COVID o no COVID para evitar o contagio de unos con otros. Esta parálisis puede explicar o aumento de mortalidad durante la pandemia por otras enfermedades distintas a COVID, que supone en torno, como se dice, de un 40%, la sobremortalidad. En la actualidad morren en Galicia una media de 90 personas cada día, 23 por tumores, 21 por enfermedades cardíacas y 3,5 por COVID. Entre o 13 de marzo con 120 mortos registrados hasta o 3 de novembro contabilizáronse 824 mortos entre 235 días, da a tasa de 3,5. Os datos son variables por problemas con registro e por aumentos puntuais nos falecementos, como os 21 casos do día 3 de novembro declarados como fallecimientos con proba COVID positivo, sin poder certificar que o coronavirus fose efectivamente a causa de todos ou a maioría de ditas mortes. Quinto, desenrollar e fortalecer o servizo de saúde pública na actualidade moi deficitario e sen coordinación co resto do sistema público, especialmente coa atención primaria e as áreas de saúde fundamentais para realizar actividades de vigilancia epidemiolóxica. Sexto, implementar unha política de persoal incentivadora que acabe con recortes, a precariedade e a provisionalidade. 40% do persoal non ten plaza fija. Non é racional a multiplicación de contratos, a disponibilidade en réxime de semi-esclavitude dos traballadores que non ten plaza fija. Tamén é esencial para conseguir a implicación dos traballadores e traballadoras establecer incentivos económicos e profesionais para todo o personal e acabar coa dobre dedicación de personal facultativo ao público e privado. E sétimo, establecer un sistema de información potente que permita a autoridades sanitarias, profesionais de saúde, poboación e concellos ter coñecemento actualizado sobre a evolución da pandemia e a situación das demais enfermedades. Teño un poquito de tempo máis? Entón vou a enumerar 10 medidas concretas que propoñemos. Primeiro, información transparente sobre a pandemia. Segundo, incrementar o orzamento sanitario hasta destinar o 25% de gasto á atención primaria. Repoñer os recursos recortados en la atención primaria, incrementar o persoal de todas as categorías, acabar con a precariedade laboral e aplicar as propostas de reforma do Consello Técnico de Atención Primaria de Galicia. Cuarto, mellorar o acceso aos centros de saúde incrementando os recursos e rematar coa medicalización innecesaria a burocracia. Quinto, aumentar as camas, persoal e a utilización plena e intensiva dos hospitais para atender aos miles de enfermos con graves problemas de saúde. Hai que abrir os hospitais pola tarde. Hai que incentivar que os traballadores realicen actividades cirúrgicas con todas as medidas e a todas as precaucións, pero non podemos permitir que agora, despois da epidemia do COVID, veña a epidemia de enfermedade e de mortalidade por outras enfermedades. Sexto, publicar de maneira inmediata as listas de espera nos hospitais. Sétimo, poñer en marcha plans para afrontar a situación que afecta aos colectivos máis vulnerables, que padecen máis a epidemia do COVID. Dar prioridade á actuación nas residencias de maiores que concentran máis da metade dos mortos, por falta de personal, recursos, amontoamiento e protocolos de actuación. Garantir o acceso das residencias á asistencia sanitaria en condicións iguales co resto da poboación. Noveno, dar participación aos concellos e os representantes da poboación na loita contra o COVID nas áreas sanitarias, proporcionar información real e actualizada das persoas afectadas en cada localidade para que os concellos e a poboación coñezan a trascendencia da epidemia e colaboren activa e responsablemente na situación. E décimo, poñer en funcionamento o Consello de Saúde de Galicia e os concellos de saúde de área para garantir a implicación e colaboración social na resolución da epidemia. Exiximos á Administración que deixe de culpabilizar a poboación e, sobre todo, a xente nova do rebrote do COVID e que se responsabilice da precariedade do sistema sanitario e da privatización das residencias de maiores, así como das consecuencias dos recortes afectados nos últimos anos, como causa directa de la situación de atención primaria.
Moitas grazas. Pois moitas grazas, señor Martín García. Iniciamos ahora unha rolda de intervencións por parte dos grupos parlamentarios e, en primeiro lugar, en nome do Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra o señor Torrado Quintela. Gracias, presidente. Boa tarde de novo. Boa tarde, señor Martín. En primeiro lugar, dende o noso grupo, queríamos agradecerlle a súa presencia hoxe aquí no plano persoal e tamén a representación do colectivo ao que hoxe dá voz neste Parlamento. Colectivo que costou moitas veces que este Parlamento escoitar e que deberá escoitar un pouco máis, porque este Parlamento ás veces tivo a tentación de vetar algunhas voces e non está de máis escoitar moitas opinións como a que traslada hoxe aquí SOS. Unha opinión profusa, ademais, en datos que aporta e que, dende logo, pois, darían probablemente para un debate moi longo, como é certo que ven dando SOS dende hai moitos anos. Vostede é coñecedor de que o noso grupo político participa de SOS, pode ter en algún momento incluso participar dos debates con intensidade, pero logo tamén queríamos agradecer ao colectivo completo na súa figura a súa actividade persistente e perseverante durante os anos, porque ás veces non é fácil facelo frente a tantas circunstancias. Eu xa escoitei neste Parlamento que só se mobilizaba na rúa porque lle daban autobuses e bocadillos. Eu xa cheguei a escoitar eso aquí, neste Parlamento. Entón, dende o noso grupo queríamos agradecer a labor que SOS fai en defensa dun sistema público que, dende todos os puntos de vista, é bon defender e, por tanto, non só está ben escoitar a algunha xente, senón que está ben escoitar a todo o mundo. E nese sentido SOS debe ter unha voz relevante. Vostede, en nome do colectivo, vende expoñer unha serie de datos. Non vamos a entrar en todos, porque, como eu digo, sería bastante tempo que necesitaríamos, pero facendo unha avaliación do sistema dende o punto de vista que vostedes trasladan e pensando no obxectivo da Comisión, que, de certo punto de vista, entender que Galicia debemos construir dadas as circunstancias nas que estamos, nos compartimos e queríamos reforzar a idea da necesidade de revertir os recortes, especialmente en termos de persoal. Ustedes levan demandando a necesidade de entender que o persoal sanitario, vostede é profesional sanitario de primaria deste sistema, que o persoal sanitario é o mellor que ten este sistema e, por tanto, debemos de atendelos de maneira real, non a base de grandes palabras que logo non se traducen, sino de maneira real. Ademais dos datos que están aquí, por poñer un exemplo da atención primaria que vostede coñece e que hoxe, por fin, parece que estamos entendendo de verdade que é a necesidade do novo sistema sanitario que necesitamos. En atención primaria, en 11 anos, perdimos 1.100 profesionais en Galicia. 1.100 profesionais menos que hai 11 anos. E isto é un problema para un sistema. É difícil atender mellor con 1.100 profesionais menos, con 140 millóns de euros menos ao ano que temos agora, que hai 11 anos, segundo din os propios orzamentos. E por eso nos queremos reforzar a idea que vostede traslada, agradecerlle os datos que aquí comparte con nós. En relación especificamente á primaria, que xa que estamos falando do persoal de primaria, SOS participou sempre que llo trasladaron, sempre que llo pediron, en toda canta reunión, grupo de traballo e esforzo para mellorar o sistema sanitario existe. Moi recentemente, durante o ano pasado e ao inicio deste ano, SOS participou nunhas comisións de traballo, nun grupos de traballo que a Consellería elaborou con multitud de profesionais e aos que tamén invitou SOS a participar, que o fixo, e dende agora, visto con esta perspectiva e tratando de entender a circunstancia da pandemia, que non pode ser un velo sobre a situación, sino precisamente un foco, cal é a consideración de SOS sobre a atención real que a Consellería ten sobre a necesidade de reformar a atención primaria. Ou preguntado de outra maneira, ademais de facer que se fai, cree SOS que a Consellería está convencida de que hai que reformular a atención primaria para dotala de máis persoal e dunha atención máis presencial, máis cercana?
Esa é a nosa pregunta neste lugar. Vostede, como eu digo, traslada aquí numerosos datos. Nos plantexando sobre os objetivos de cara onde debe ir o sistema, queríamos trasladarle sobre algúns que menciona periféricamente, pero vostede focaliza sobre os recortes. E nos plantexamos, son coñecedores ou teñen coñecemento dende SOS da realidade que existe sobre os rastrexadores en Galicia, unha ferramenta imprescindible para o combate da pandemia e para prever posibles, non quixeramos, pero posibles novos problemas en relación con futuras pandemias ou futuros problemas de saúde pública. Temos un problema de rastrexadores. Mire, na anterior comparecencia estuvo aquí comparecendo unha persoa representando unha empresa e tivemos en algún momento unha conversa sobre a publicidade ou non publicidade que se lle dá a algúns contratos e a algunhas accións que contrata a Xunta de Galicia. Bueno, como é natural, no noso grupo, despois de facer algunha advertencia sobre que isto en Galicia non é especialmente moi transparente, a contratación que se fai, especialmente no sistema sanitario, coa empresa privada, bueno, parece que foi motivo de algunha polémica por parte de algún grupo. Hai unha semana o Consello de Contas decía que o 70% dos contratos sin publicidade da Xunta de Galicia son demasiado opacos, o Consello de Contas. Sabemos que vostedes persistentemente denuncian a opacidade tamén especificamente no sistema sanitario. Vostedes coñecen ou teñen algunha información sobre a contratación de rastreadores no sistema. Decímolo porque sabemos que a opinión oficial é que esa información non se debe compartir. Nos acabamos de discutir hai unha hora aquí que toda a información é pública, pero que hai 4 días o señor conselleiro dixo que había información que non se iba a compartir. Digo, por si neste caos sobre o que é público, que non é público, que debe ser ou non ser, si sostén algunha información, gustaríanos coñecela. Vostedes teñen defendido a necesidade de poñer o foco en algunhas cuestións nas que, con motivo da pandemia, se cadra o sistema perdeu un pouco a orientación, nomeadamente a atención a pacientes non COVID. Vostedes, dende SOS, son persistentes nesta necesidade, trasladan algúns datos elocuentes sobre a necesidade de non perder a capacidade de atender a todos os pacientes. Está o sistema preparado hoxe, en termos de persoal, para poder facer unha atención en plenas garantías a pacientes COVID e pacientes non COVID co sistema de funcionamento que ten actualmente? Ou necesitamos reformular o sistema para dar máis persoal e mellor organización interna do sistema? Porque esa é a pregunta. Si temos os mecanismos e non o estamos a facer, segundo a opinión de SOS, hai un problema de organización dos recursos. E se a organización dos recursos é boa, pero non o estamos a facer, como de SOS, é que hai un problema de recursos en número. Hai outra opinión, que se este facendo ben, pero entendemos da opinión que traslada SOS que hai un problema ou un vacío e nos compartimos na atención a pacientes non COVID. Temos un sistema que deixou demasiado pendente de fíos demasiado pequenos a atención a pacientes non COVID. Todo isto en global, e volvo ao principio, ten que ver coa defensa que SOS ven facendo da necesidade de estabilizar e de dar solvencia ao persoal do sistema, que é o maior ben que temos. Nunha comparecencia pasada, hai uns días, un profesional do sistema falaba aquí da necesidade de reducir a temporalidade do propio sistema, falando dun 30% en termos xerais e superior en termos de algunha categoría como a enfermería. O colectivo de enfermeiras eventuais en Loita, usted coñece, participan de SOS, veu de defender que particularmente en enfermería esa temporalidade superaba ao 40%. Cal é a opinión de SOS sobre eso? A nosa é clara. Un sistema non se pode soster cando un de cada 3 profesionais é inestable. E, dende logo, non se pode soster cando enfermeiros e enfermeiras que están atendendo en plantas COVID non teñen un contrato estable na súa maioría. E non podemos estar convencidos de que anuncios de que se van a facer X contratos que non son máis que renovar profesionais que estaban en contratos inestables non poden sustituir a unha realidade, unha política laboral do sistema que é, polo de agora, absolutamente precarizadora e que convirte aos Sergas na maior ETT de Galicia. E nós esa opinión, que témola compartida nas sustancias de SOS, queremos saber se SOS vai seguir mantendo esa defensa. En xeral, e por rematar, no que nos queda por diante para reconstruir, nos defendemos a necesidade de atender a nosa sanidade con máis
agarimo dende as institucións públicas do que se atendeu nos últimos anos polo de agora. Somos conscientes, creemos, permítame que me adiante, que SOS vai estar sempre nesa batalla e, por tanto, nós o que lle defendemos, o que lle plantexamos é un novo agradecemento xa en futuro, porque sabemos que estarán aí, pero ademais plantexamoslle a súa opinión real sobre si este sistema agora mesmo, si non cambia, si non dá un cambio real, está preparado para afrontar un novo problema como o que temos, ou estaremos destinados a entrar nunha situación todavía máis perigosa e todavía máis infernal da que vimos vivindo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Torrado. E por parte do Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Prado Cones. Moi boa tarde. Desde o BNG tamén queremos agradecerlle a participación en esta comisión, señor Martín, que lle poña voz ás reivindicacións de SOS, que non é ni máis ni menos os que un dos exemplos de autoorganización do pobo galego para defender aquelas cuestións que lle afectan, non? En este caso, algo tan fundamental como é un servizo público esencial, que é a sanidade pública. E nese sentido coincidimos basicamente na diagnose que fixo na súa intervención, e por esa primeira cuestión que lle quería facer é si teñen trasladado como voceiro de SOS, si ten trasladado ao Goberno galego, á Consellería de Sanidade, esta diagnose e estas propostas moi amplas e estruturadas, e se ten feito cal foi a resposta por parte da Consellería, non, ás mesmas. Dicíalle que coincidíamos na diagnose porque nós desde o BNG levamos dicindo que a pandemia da COVID colleu ao sistema sanitario público con moitas patoloxías previas, non, con moitos problemas estruturais, consecuencia de anos de recortes, non. O Partido Popular, a raíz da anterior crise económica iniciada no 2018, durante tempo repiteu a ladaíña de que eles iban a facer máis con menos, e que era posible dar bo servizo con menos recursos. O tempo demostrou que 11 anos de recortes continuos en sanidade pública non temos mellor sanidade, nin a poboación está mellor atendida que hai 11 anos desde o punto de vista do BNG, e pola súa exposición creo que coincidimos. E as cousas non son por casualidade. No Estado español dedícase un 15% menos que na Unión Europea a sanidade, e en Galiza aínda menos que na media do Estado español. Na media do Estado español son 1.600 euros per cápita e en Galiza 1.523. A comparación con algúns estados da Unión Europea non aguanta a comparación, non? Pero o que quero dicir con isto é que é unha evidencia que con menos recursos non se pode dar boa asistencia sanitaria. Un comparecente nesta comisión fixo unha reflexión a respecto de que o sistema sanitario que temos é moi eficiente na medida en que con poucos recursos, con pouco investimento, dá un moi alto nivel de asistencia, pero que eso susténtase fundamentalmente nos sombreiros dos profesionais. Claro, eu engado a eso que non é posible indefinidamente manter un sistema sanitario baseado en o maltrato continuo aos profesionais, non? E esta pandemia, se puxo algo en evidencia desde o noso punto de vista, é o preciso que ter un sistema sanitario forte, con recursos suficientes para atender as cuestións ordinarias, mas tamén as ordinarias. E vimos como os recortes producidos deron como consecuencia un sistema incapaz de dar resposta a esta situación de pandemia, polo menos na medida en que a poboación o necesitaba, e que nos encontramos con 11 anos despois con menos orzamento. Empezouse a recuperar o orzamento, estamos chegando aos niveis do ano 2009, pero 11 anos despois, co cal eu insisto en que se lle aplicáramos elementos correctores de aumentos de PIB estamos moi por debaixo do investimento de hai 11 anos, non? E dentro do sistema sanitario, viña dicindo, persoal é dos que máis levan sufrindo esta situación de recortes e de precariedade, de temporalidade,
dun xeito, pois, recortes e misericordes durante 11 anos, non? Co cal, eu tamén lle quero facer a seguinte pregunta. Nestes momentos, a falta de profesionais, fundamentalmente en determinados colectivos, como son facultativos, mas tamén enfermería e outros profesionais, cada vez que se demanda a necesidade de dotar fundamentalmente a atención primaria, podemos falar de facultativos de familia, podemos falar de pediatría, a contestación que se nos dá por parte da Xunta de Galicia que non hai profesionais, non? É evidente que se actuou para que non os haxa, e eu que lle quero preguntar é que alternativas desde SOS cree que se podían poñer en marcha para revertir esa situación de falta de profesionais e dunha contratación ou dunha política laboral que o que fai é maltratar aos profesionais que ten, non? Na situación actual de pandemia, a Xunta, o Sergas, tomou a decisión de prácticamente pechar a atención primaria, non? Reducir drásticamente a atención presencial e que a atención telefónica fora casi a exclusiva. Hai escasos días, o domingo pasado, o propio conselleiro recoñecía nunha entrevista nun medio de comunicación que a atención presencial neste momento, non digo ao principio da pandemia, digo en este momento que era entre o 25 e o 30% nada máis, non? Entonces, vostede xa desgranou un pouco a súa opinión, pero gustaríame que me dixera cal é a opinión, se cree que realmente se pode dar unha atención sanitaria de calidade á poboación con esos niveis de atención presencial tan baixos e as consecuencias, se xa teñen detectado consecuencias, falou de porcentaxes globais de aumento da mortalidade, pero se teñen detectado no concreto xa casos de que isto está acontecendo. Digo porque moitas veces as estadísticas parecen números fríos, non? Que non afectan a ninguén, máis detrás dese 40%, se vostede en concreto ou outros profesionais teñen detectado xa estas cuestión. Eu quero fazer unha pregunta a respecto un pouco desto. Se realmente vostede cree que en este momento en Galiza podemos decir que hai unha sanidade galega, pública, universal e de calidade, que é un dos lemas de SOS, non? Loitar en defensa dunha sanidade pública, galega, universal e de calidade. Se cree que realmente podemos asegurar que seguimos tendo unha sanidade en estas condicións, non? Ao principio da súa intervención vostede decía que coincidía e apoiaba as medidas tomadas desde a Xunta en canto a restriccións, non? Eu tamén un comparecente que formaba parte do comité clínico formado pola Xunta de Galiza, preguntáballe, porque a mí me extrañaba que prácticamente todas as medidas dese comité clínico van as que traslada, cando menos, o presidente da Xunta, que di que fala en nome o conselleiro dese comité clínico en medidas de restricción. E a min extrañame que ninguna desas medidas eu nunca lles escoitei falar de que hai que reforzar a sanidade e fundamentalmente a atención primaria. Todos os expertos, todas as cuestións que eu escoitei e que lin ao respecto din que na loita contra a COVID a atención primaria é fundamental. É fundamental en detectar rápido os positivos e logo en que se aíllen, se faga un rastrexo áxil para que parar a pandemia, non cortar a cadea de contaxios. E realmente extrañame que ninguna das recomendacións, polo menos coñecidas, vayan nesa dirección de reforzar a sanidade. Entonces, pregunto que lle parece a vostede que un comité clínico, teóricamente, ten que asesorar respecto das medidas a tomar, se fai esas recomendacións por parte do Goberno non se teñen en conta, non? E tamén, en relación con isto, preguntarlle o conselleiro nega sistematicamente a dar os datos de cal é o número de rastrexadores en Galiza, como está organizado o sistema de rastrexo, quen o compón, como se forma, e a pesar de que preguntamos en este Parlamento insistentemente e tamén aos medios de comunicación, pois di que non dá esos datos, que non aportan nada, non? E en este contexto, hai uns días, saltou a nova aos medios de comunicación de que se lle fixo chegar unha circular aos médicos de familia a respecto de que deixaran de pedir PCRs a contactos directos de positivos, non? E que isto se trasladara directamente ao Comité de Seguimento de Coronavirus. Tamén gustaría coñecer a súa opinión ao respecto. Eu, personalmente, creo que
os facultativos, e tendo en conta os escasos que son, non deben dedicarse a facer seguimento de persoal san. O que nos preocupa no BNG é que se lle proíba aos médicos que o fagan cando estamos vendo que está fallando por todos os lados e que non se está facendo correctamente, co cal preocúpanos que se quede aí en terreo de ninguén moitísima xente, non? Seguindo con, pois, un pouco ca situación da atención primaria, nos concordamos en que é necesario aumentar orzamento hasta chegar a ese 25%, que é o que establecen tamén todos os especialistas na materia. Coincidimos nunha das cuestións que vostede tamén relatou, que é na necesidade de ampliar e formar equipos multidisciplinares, de xeito que se descolapse o que é esa atención basada exclusivamente no médico facultativo, sino que hai outros profesionais e que ademais en este momento hai nas listas de contratación número suficiente como para integralos e dar unha atención de calidade, esos equipos multidisciplinares. Antes pregunteille se yo tiñen trasladado a Xunta, logo, cando me conteste, pois, quer dizer, sabemos a aceptación que ten a Conselleira de Sanidade desta cuestión, porque o conselleiro aquí en sede parlamentaria contestoulle ao BNG que, con respecto á atención primaria, mantiñan a folla de ruta de antes da pandemia, a folla de ruta de un plan con unha escasa dotación de 80 millóns de euros a 3 anos e, en principio, non aceptando o traballo de todos estes profesionais do comité técnico que se elaborou. Bueno, como xa remato o meu tempo, solo preguntarlle se considera que as medidas que foi tomando a Xunta de Galiza, ou Sergas en concreto nestes últimos anos, se cree que contribueu a capitalizar ou descapitalizar o sistema público de saúde, tanto en recursos humanos como no resto de recursos. E, sin máis, volver a agradecerlle a súa comparecencia nesta comisión. Moitas grazas, señora Prado. Por parte do Grupo Parlamentario Popular ten a palabra a señora Amigo Díaz. Boas tardes. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, doctor Martín, por acudir a esta comisión de reactivación e aportar as súas achegas. Eu tamén son médico de profesión, así que seguramente que manexamos un lenguaxe parecido. É indudable que a situación da pandemia que estamos vivindo marca un antes e un despois nas políticas sanitarias, económicas e sociais, e que teremos que replantexar moitas cuestións fundamentales nestes tres ámbitos. A sanidade pública ten que ser unha prioridade para calquera goberno, e así o é para o goberno da Xunta de Galicia, e completar a renovación integral dos Sergas, según anunciou o presidente Feijóo no seu discurso de investidura, será unha prioridade absoluta en esta legislatura que acaba de comenzar. A atención primaria é unha prioridade fundamental, xa que é a porta de entrada no sistema sanitario e o seu eixe fundamental. Unha atención primaria formada hoxe por excelentes médicos de familia con unha formación que nunca antes se tuvo e que cada vez conta con máis ferramentas que fan que a súa capacidade resolutiva sea cada vez maior. Eu estuve tomando notas do que decía e falábase de recortes. A Xunta de Galicia destinou á sanidade 4.109.000 millóns de euros, 4.109.000 millóns de euros para o 2020 nos orzamentos. Un gasto que medrou ao longo do ano polos gastos extraordinarios da pandemia, xa que de inicio tratábase dunha partida orzamentaria, xa de inicio era a partida orzamentaria máis alta na Consellería de Sanidade e que supoñía un 40,5% do total do presuposto do goberno galego. E desta cantidade, o 32%, uns 1.300 millóns de euros, foron para a atención primaria. Este, desde logo, era un presuposto real, non era un presuposto ficticio como os que ainda seguimos pagando a día de hoxe, porque entendémonos todos. E a maior parte da baixada de gastos da que se fala hoxe, sempre se fala de baixada de gastos. Houbo baixada de gastos en farmacia, pola implementación dos xenéricos, e iso fixo que a baixada fora así. E tamén houbo unha baixada de gastos, porque temos que recordar que na época de Zapatero, en cuanto a personal,
púxose a taxa de reposición, que a día de hoxe seguimos pelexando neste Parlamento, porque esa taxa de reposición sea efectiva e nos permita ao Goberno galego, lle permita aos Sergas contratar novos efectivos. Ter que decir que, bueno, no ano 2019 iniciouse a execución do Plan de Atención Primaria 19-21, dotado con 100 millóns de euros, que permitiu melloras retributivas e contratos máis estables e que se vai a seguir avanzando nesas melloras. É dicir, que non se fai nada, pois non. A primeiros deste ano a Xunta de Galicia, consciente de que a primeira urxencia, que nestes momentos de crisis era a urxencia motivada pola pandemia, anticipouse na toma de medidas e constituídos de inicio da pandemia un comité de expertos cuyos membros non permanecen no anonimato, como acontece noutras administracións. Falouse tamén de medicina presencial e de telemedicina, e na anterior comparecencia tamén se falaba deso. Nunca vai a suplir a medicina, a telemedicina, e vostede que traballa tamén en saúde sabe que foi unha ferramenta que nos facilitou moito a vida, e que cando un paciente chama a un médico de atención primaria non é que o Sergas lle di que non o atenda, a decisión é pura e exclusivamente dese médico de atención primaria, que ten un cupo, e calquera que chamemos, o médico contaslle o problema e decide se te atende por teléfono, e isto segura que cando é unha urxencia e o paciente ten que ir ali, vai a ir, e se o médico cree que o pode solucionar así, pois é así. Eu traballo en medicina hospitalaria e moitas veces chámanos un médico de cabeceira, teño un doente que ten, pois traio mañá, e en medicina todos facemos o mismo, a veces vémolo fora de turno, pero o que me parece que, eu parece que vivo noutra realidade, porque eu penso que temos unha medicina que nunca tuvemos mellor medicina, o sea, todos os barómetros, todas as enquisas marcan que a satisfacción que hai coa medicina que temos en Galicia é moi boa. Cando un fala con un paciente e lle pregunta, está contento. Cando un ten un problema realmente de saúde, fálase de listas de espera. Nós temos vías rápidas, para moitas patoloxías. Nos implementouse vías rápidas para cancro, temos vías de detección de cancro de colon, de cancro de mama, de cancro de cervix. Claro, falar que nestes anos non houbo nada, non se mellorou, paréceme que non é xusto, non? E desde logo non se deixou de traballar de forma coordinada en toda a pandemia. Falouse de interinidade. Bueno, pois desde o ano 2013, a media que tarda un médico en conseguir unha interinidade a ter un posto fixo, esa media desde o ano 2013 é de 9 meses. Antes, todos os que empezamos a traballar fai máis de 30 anos, sabemos que tardábamos moitos máis anos. Que hai que mellorar cousas, todos os sabemos. Que en saúde nunca sempre temos que tratar de mellorar, é verdade, pero hai que decir toda a verdade. Reforzos de plantillas, época COVID, 1.771 efectivos nesta época, que a día de hoxe siguen traballando, 23 médicos de atención primaria, 796 enfermeras, 630 auxiliares. Fálase de precariedade. Bueno, pois o ano pasado, cando se implementou os contratos estos para médicos de familia, hai que decir que o sueldo medio destes médicos está entre 61.500 e 67.000 euros en función do promedio do centro de referencia e dos PACs. As enfermeiras do hospital, 33.000 euros ao ano. Bueno, fálase tamén de... Dios, é que falou de tantas cousas que, bueno, falando do Telea tamén, por que estuvemos mellor en Galicia? Por que na crisis da COVID estuvemos mellor? Porque esa plataforma que temos, o Telea, e iso vostede sabe e eu tamén, axudou a que moitas pacientes que estaban enfermos de COVID se poderan estar na súa casa e monitorizados desde a casa. E eu fui unha delas que tuve en COVID no mes de marzo e o sistema puden ver que funcionou perfectamente. Chamábate o médico de cabecera, chamábate de medicina preventiva, é así. Bueno, falouse tamén do Consello de Contas, de gastos, de privatización, que a verdade non sei por que dicen que desde o Partido Popular sempre se privatiza. Eu revisei os informes de fiscalización do Consello de Contas sobre a conta xeral dos Sergas do 2018 e di
na páxina 21. O gasto orzamentario do exercicio 2018 derivado da actividade concertada elevouse a 208 millóns de euros, aumentando un 3% respecto do exercicio anterior. En termos de gasto real, representa o 5% do gasto do organismo autónomo. E se me von 10 anos atrás, que ademais creo que daquela vostede era asesor do goberno bipartito, e participou nun plan de atención primaria que estuve vendo tamén por aí, pois na páxina 22 decía que nese exercicio o gasto foi de un 6,0% do gasto real do organismo, é dicir, no 2008 en medicina, nos gastos de medicina privada eran un 6,06% e no ano 18 un 5%. Entonces non sei por que sempre hai ese afán de que se o Partido Popular pois ten ese afán privatizador, non? Falábase tamén de reformas, de que non se gastou. Pois mire, aumentamos a hospitalización a domicilio neste período, querendo chegar casi ao 100% dos galegos. Nestes 11 anos reformáronse ou fixéronse novos 74 centros de saúde. Están programados 39 máis nesta legislatura. Fíxose un hospital novo en Vigo, púxose en funcionamento o ULA, está previsto mellorar o Hospital Público da Coruña, transformouse o Hospital de Ourense, está prevista a transformación de Pontevedra, un novo hospital en Ferrol, ampliación e reformas en hospitais comarcales. Non sei como von de tempo, pero bueno, quero decir que non se fixo outra cousa que traballar, non? Falamos, por exemplo, de previsión e de xestión. Bueno, pois Sanidade no pasado mes de setembro actualizou un protocolo de detección e manexo da COVID-19 en atención primaria no que se pon en valor o traballo deste nivel asistencial na pandemia. E o obxectivo deste protocolo pois é establecer accións coordinadas dos facultativos de atención primaria coa central de seguimento de contactos. E houbo tamén moito bule-bule nestes días e o único que se fai é que os facultativos de primaria suprímeselles toda a acción burocrática e deste feito manexan os casos sospeitosos e solicitan as PCRs ou os test de antíxeno para o diagnóstico da COVID, indicándolles illamento ao paciente ata o resultado da proba. Entonces hai unha coordinación entre este central de seguimento de contacto e a primaria para tratar de desburocratizar todo isto. Non poden dispoñer de máis tempo e máis tarefas. Tamén se fala moito dos rastrexadores. Desde logo, neste tema é moi difícil de conseguir unha perfecta coordinación entre todos os niveis. Non é fácil, pero é evidente e podemos pensar polo que estamos vendo na nosa comunidade que Galicia conta con un dos mellores sistemas de rastrexo e a proba está aí. O sea, os nosos indicadores epidemiolóxicos son bastante mellores que a media nacional. E en cualquier cuestión na vida, e máis no que atixe a medicina, todo sempre é mellorable. Evidentemente, sempre vamos a estar aí. Pero temos a obriga de que todo sexa así, pero hai que decir todas as verdades e penso que temos que estar orgullosos da medicina que temos. Seguro que hai novos e mellores mecanismos e protocolos que se poderán perfeccionar e reforzar. E, bueno, esta comisión, desde logo, ten a finalidade de escoitar a toda a xente que ven aquí, analizar as achegas, estudiar e promover todas as accións posibles para sair da mellor maneira posible desta pandemia e salir reforzados. Volvo a decir o que decía ao principio, que eu a veces teño a sensación de que vivo ou no meu hospital ou no meu entorno se fai outro tipo de medicina e os pacientes que eu vexo, desde logo, están moitísimo máis satisfeitos, non? Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor amigo. Ten agora para rematar a comparecencia un turno de novo o señor Martín García. Bueno, en primer lugar, agradecer a todos los grupos pues el interés que han tenido en la exposición que realicé. Bueno, vou a intentar responder a maior parte das preguntas e, como son tantas, pode que esqueza alguna. Bueno, vamos a ver. No documento non se dice que a Administración Sanitaria non fixera nada na epidemia do COVID e na súa actividade con responsabilidade política nos últimos anos. Mantemos, evidentemente, diferencias importantes, pero nunca
pude decir, porque faltaría a verdade, que a actual administración non fixo nada. Evidentemente fixo cousas boas, malas e regulares, en fin. A consulta telefónica, bueno, é fantástica. Eu apliqué a consulta telefónica desde hace 15 anos probablemente. Foi uno dos pioneiros en la aplicación deste tipo de consulta, pero non pode ser a consulta hexemónica agora en estos momentos. Non sei se estou na realidade ou non estou, pero evidentemente a realidade que se vive nas concellos de moitas localidades galegas é terrible. Teño casos de persoas que chamaron 20 veces e non foron capaces de conectar co seu centro. Probablemente habería que facer un esforzo en incrementar as centralitas, mellorar as centralitas, incrementar o número de líneas telefónicas, personal administrativo, non sei, non soy técnico nesa materia, pero evidentemente é moi importante reformar a situación que nestes momentos temos. E creo que con vontade políticas poderíase facer un importante esforzo para mellorar que a xente poda contactar cos seus profesionais ou polo menos cos centros de saúde. Hai lista de espera para que chame o médico ao paciente no caso que teña sorte de poder entrar, e tamén paréceme que, en fin, que desacredita o sistema. Todos perdemos cando a poboación debe de esperar na rúa para poder entrar nos centros de saúde. E non é uno ni dos, son moitísimos casos. Ben, eu creo que a actitude debería ser buscar a realidade, buscar os problemas que existen e buscar alternativas a ser posible consultas. Vamos a ver, a privatización, bueno, non vou a entrar en ese debate, evidentemente, non é o momento, creo que temos o problema de como afrontar a epidemia do COVID, pero, en fin, son temas onde evidentemente vamos a ter opinións, argumentacións pois diferentes, non pasa nada, non? Así é a vida, como son xa cada vez máis vello, pois vou coñecendo cal é a realidade. Bueno, SOS es una alianza, SOS no es una organización, no somos una estructura jerárquica ni organizativa, es una alianza en la que participa quen queira. O único que hai común é a necesidade de buscar análise e respostas comunes e conxuntas e acordadas aos problemas sanitarios que padece o noso sistema. E creo que hemos tido un éxito e que a plataforma es unha cousa interesante, algo que non existe a nivel do resto do Estado ni a nivel de outros países, evidentemente. Vamos a ver. Estou convencido de que o Sergas pretende reformar a atención primaria. Non o sei. Probablemente, se falo de miña experiencia, diría que non. Pero si quero ter unha posición positiva, quero creer que sí. Por qué? Porque estivemos durante un montón de tempo traballando baixo a dirección do Sergas para elaborar un plan de mellora da atención primaria, que espero que vaya adiante, pero é que está parado. É que estamos exixindo que queremos facelo. Temos oportunidade de falar con a administración. Teño que decir que fixemos fai polo menos un mes unha solicitude de entrevista ao señor conselleiro. Bueno, xa a temos. O 17 vamos a ter unha reunión telemática, en fin, virtual, co señor conselleiro. Espero que esa entrevista, esa reunión, ou como queramos chamarlo, chegue a cousas concretas. Fundamentalmente, para nós sería, vamos a volver a recobrar as propostas que fixemos no Consello Técnico de Saúde, que ademais
tivemos un problema moi serio, porque moitos profesionais que estaban moi enfadados coa administración criticáronnos bastante duramente por haber aceptado colaborar coa administración na elaboración de un proxecto de mellora do sistema. Vamos a ver. Se puede reformar a atención primaria? Estou convencido de que sí. Creo que a atención primaria ten unhas posibilidades moi importantes. Sin ter, solo saldremos da epidemia, solo saldremos desta crise sanitaria si salimos co sistema sanitario vivo. E non solamente vivo, sino moito máis activo e moito máis proactivo do que está na actualidade. Creo que é un erro tremendo pensar solamente en medidas de tipo, non quero chamar coercitivo porque parece que ten unha connotación negativa, pero sí, medidas dese tipo, sin ter en conta que temos un magnífico sistema sanitario e que ten incluso instrumentos como é a participación, a implicación dos concellos na solución das medidas, e que esa é o camiño. Como vamos a salir de unha epidemia de transmisión comunitaria sin utilizar los instrumentos legais que temos, as administracións que temos, e que temos que coordinar o sistema sanitario, os sistemas de dependencia, o sistema sociosanitario, e os concellos que ten moitos recursos e capacidade para facer educación sanitaria, para poder tomar medidas de higiene, para tomar medidas, porque a epidemia, a obesidade, a hipertensión, a cardiopatía, pero tamén o medio ambiente, tamén o nivel de contaminación, etcétera, etcétera, a pobreza, ten que ver coa mortalidade que temos en estos momentos. Por tanto, é absolutamente necesario. Eu creo que sí. Quero creer que sí. Se non salimos desta co sistema sanitario mellorado, vamos a telo moi difícil para o futuro, porque evidentemente epidemias como esta parece que vamos a ter no futuro de unha maneira moito máis intensa. Hai profesionales, é verdade que non hai profesionais para cubrir as prazas que exiximos? Pode que sí, non sei. O problema que temos é que a información é opaca. Como tamén soy vello, recordo, fai anos, que todos os anos os centros de primaria, bueno, algunos centros de primaria, pero todos os hospitais de Galicia elaboraban unha memoria que recollía desde os recursos que tiña, as intervencións cirúrxicas, as probas diagnósticas, os pacientes desplazados a outros sitios, e podíamos, en base a eso, analizar que pasaba. Creo que é un erro a falta de información. E a falta de información o único que fai é restar credibilidade á administración. É un erro. Eu creo que hai que poñer a opinión pública toda a información, incluindo cantos señores ou señoras están rastrexando pero es que non entendo por que eso ten que ser un problema e por que eso ten que ter... Bueno, pois, hai que ser consecuentes. Non temos médicos. Bien, escaparon. Temos informes moi interesantes que elaborou fai pouco, me parece que era a Organización Médica Colegial, de cantos médicos e enfermeiras emigraron fora de Galicia e do Estado. Bueno, pero entón vamos a buscar fórmulas para salir del paso mentras formamos e recuperamos os médicos. Non podemos incorporar fisioterapeutas, non podemos incorporar psicólogos clínicos, porque unha parte fundamental da demanda son trastornos de naturaleza psicosomática, que están evidenciados, que os coñecemos e que caen na consulta do médico. Si o médico quitamos actividades a parte de psicología, si quitamos a parte de fisioterapia fundamental para artrosis, problemas osteomusculares, etcétera, etcétera, poderíamos descargar de traballo
as consultas médicas e poderíamos salir, mentras conseguimos o número de médicos que necesitamos, poderíamos a facelo. É cuestión de vontade, sí, porque temos un montón de fisioterapeutas, temos un montón de psicólogos clínicos e psicólogas que poden desempeñar ese papel e esa función agora mesmo, ¿no? ¿Hai casos reais? Pois sí, desgraciadamente tengo casos reais de persoas que por culpa da pandemia evidentemente pois han visto agravarse o seu problema de saúde. Teño persoas con linfomas gástricos, teño persoas con problemas cardíacos, teño persoas con cancro de vexiga, unos son pacientes míos, outros incluso da miña familia. Creo que é un problema que temos que abordar. Por un lado, porque a xente ten medo, non vou a botar a culpa únicamente ás dificultades de acceso ao sistema sanitario. É verdade que a xente ten medo e non quere acudir, pero a verdade é que a casuística miña, que é dun médico de familia, teño polo menos 8 ou 10 casos de persoas que van a verse moi comprometidas a súa saúde por culpa do peche dos recursos de diagnóstico, de cirugía o de consultas. Dios mío. Bueno, non sei se estou respondendo a todas as preguntas. Ben, para rematar, vamos a ver, se debería de facer a PCR a todas as persoas, contactos, contagios. Mire, eu non son epidemiólogo e, por tanto, non vou entrar en una parte de como é a epidemioloxía, pero sí sé que non é razoable cambiar de criterio cada 2x3 e creo que se cambia de criterio máis en función da necesidade de determinadas pruebas que da disponibilidade de determinadas pruebas. Por que non falamos claro a poboación? Por que só metemos medo? Por que só culpabilizamos? Hai que dar esperanza a xente. É que moitas das medidas que estiveron en marcha durante estos meses han funcionado. Hemos reducido a mortalidade. Pois claro que hemos reducido a mortalidade. Sería importantísimo explicar a xente que a mortalidade baixou e probablemente en base ao sacrificio que pidiouse a poboación. Pois vamos a ponerlo. Eu creo que para salir desta situación temos que buscar puntos de consenso, puntos de acordo. Que temos moitas cousas para votarnos unos a outros, claro que sí, non digo que non, pero creo que deberíamos de intentar nos o vamos a emplear, vamos a ir á reunión con conselleiro de Sanidade coa vontade firme de ver se é posible chegar a acordos en temas tan importantes como pode ser a reforma da atención primaria. Y que hai medidas que se poden poñer en riba da mesa sin necesidade de poñer cartos, que ya sabemos que é difícil, ¿no? Porque a administración sempre ten moitas necesidades e moita xente que quere pedir cartos. Non sei se he respondido a todo o que se me planteó, en fin, pero me gustaría que quedara clara que una organización, una alianza como SOS Sanidade Pública, que somos moi combativos, que somos xente, estamos como a man tendida, vamos a intentarlo. Eu creo que sobra probablemente politización na epidemia e falta máis mirar o que temos. A xoia da corona, que era a atención sanitaria neste país. Claro, o problema es que temos unha atención estupenda, pero cando hai problemas non funciona. Bueno, pues haberá que estudiar e poñer remedio, porque creo que todavía podemos salvar ao sistema sanitario e mellorar a saúde da xente na epidemia. E nada máis. Gracias. Pues moitas gracias, señor Martín García, por asistir a esta comisión y por
facer tamén as súas propostas. Damos as gracias Pois en moitas nome de gracias. todos os grupos e rematadas as comparecencias no día de hoxe levantamos a sesión. Moitas grazas.